Sí, perdón. Moi ben. Bueno, pois vamos a... Bos días a todos e a todas. Vamos a facer a roda de prensa correspondente a esta Xunta de Goberno do 15 de xuño. Nun horario un poquinho diferente, bueno, porque aproveito para indicarlles que hoxe tomou de novo a Diputación posesión como membro xa da Fundación Galicia Europa. Para nós o traballo con Europa é moi importante, non en vano nos últimos anos levamos acadado unha financiación europea, bueno, pues, donde resaltan como aspectos máis importantes o perte da auga con máis de 13 millóns de euros, os tres pais, os plans de actuación integral que se levan a cabo na provincia, na comarca de Ourense, na comarca de Valdeorras, na comarca de Verín, que entre os tres chegan aos 30 millóns de euros, dos cuales pois prácticamente 20 son de financiación europea, o cual é moi importante, non? Estaba falando e esta fundación a que a Diputación deixará de pertencer na época de que, bueno, pues na época que se recortaran as participacións en moitas fundacións e demais, na época da crisis deixarase de pertenecer, pues bueno, retomamos esta participación e desde hoxe de pleno dereito tras a toma de posesión de como presidente en representación da Diputación. Bueno, dito isto, arrancamos con a Xunta de Goberno, unha Xunta de Goberno que ven de aprobar 15 acordos que mobilizan unha cantidad xa importante de preto de 600.000 euros, concretamente 586.264 euros. Un protagonismo moi claro, neste caso, para a cooperación municipal que, bueno, centra un porcentaxe altísimo destes fondos e, como sempre, os mesmos están destinados a infraestructuras, equipamentos deportivos, que neste caso leva unha parte importante, a servicios comunitarios, a actuacións de interés social nos concellos da provincia. Concretamente, ademais desto, tamén hai unha segunda liña de colaboración, neste caso na finalidade de dinamizar ao máximo o tecido económico empresarial e, concretamente, o noso polígono industrial de San Cibrao. É unha colaboración ca Asociación de empresarios do polígono de San Cibrao, tanto para dúas cuestións. Por un lado, os gastos de funcionamento da mesma, e por outra parte, como veremos, pois unhas obras que se van a cometer no edificio onde está ubicada, neste caso destinados ás melloras das condicións das instalacións onde está ese parque de bombeiros que presta servicios ao propio polígono e tamén a zona colindante. En definitiva, cooperación, como decía, fundamentalmente cos concellos, 424.000 euros con eles, e, por outra parte, neste caso, efectivamente, pois eso, infraestructuras, equipamentos, servicios, bueno, por exemplo, destaco algúns, o máis importante, 50.000 euros para o Concello da Teixeira para a mellora de viais, tamén importante porque non solamente son infraestructuras, son servicios, por exemplo, 45.000 euros para o Concello de Carballeda de Avia para gastos de funcionamento da súa casa comunitaria. Saben que estes concellos temos un acordo con 3 concellos para axudarles nos gastos das casas comunitarias, que son os de Quintela de Leirado, de Carballeda de Avia e de Castelo de Miño. Neste caso, pois, a subvención que se tramitou é de Carballeda de Avia, pero, bueno, isto permite que os veciños deses concellos estén moi preto das súas casiñas sin necesidade de un centro estable como é ou un centro de outro tipo, como pode ser unha residencia, que non teñen esa capacidade e as casas comunitarias solventan, evidentemente, a situación. Son concellos pequenos, lóxicamente, que necesitan moita financiación e o que faixamos xa dende o ano pasado foi un acordo para que estes concellos que teñen a casa comunitaria, como é o caso doxe de Carballedo, pois de Carballeda de Avia e Quintela de Leirado, falta o de Castelo de Miño, por algunha cuestión seguramente de tramitación de tempos, pero tamén o ten exactamente o mismo, o sea, son 2 concellos que levan esta cantidade, pero está tamén o de Castelo de Miño. Tamén para Carballeda de Avia, 57.000 euros para unha construción de un centro social multiusos, é unha cofinanciación, é un centro importante que se leva a cabo no Concello de Carballeda.
é que a Xunta axuda a poñer esa parte que non dá posto efectivamente o Concello e que complementa unha inversión moi importante. Logo, subvencións menores para o Concello de Cualedro, para o Concello de Monterrey, tamén San Xoán de Río recibe unha chega de máis de 18.000 euros para unha iniciativa que combina deporte, formación e dinamización do territorio, algo moi propio deste Concello, como é o Impact Campus, que financiamos en boa medida da Diputación, ou cofinanciamos no ámbito tamén cultural, pois os 13.000 euros para o Concello de Xinzo de Limia para organizar a festa do esquecemento deste ano, ou tamén aportacións ao Concello de Ribadavia para mellora de infraestructuras non, de máquinas e de equipamento no seu renovado pabillón municipal, que sufriu ou que experimentou unha moi importante inversión de máis de medio millón de euros, na que participou tamén a Diputación xunto ca Xunta de Galicia, e agora trátase tamén a axudar co equipamento do mesmo. En definitiva, este conxunto de acordos, o que decimos, o que vemos sempre o ADN da Diputación, apoiar proxectos moi diversos. Aquí hai o que necesita, desde unha estrada hasta un equipamento dun local, deste caso deportivo, pasando por os centros sociocomunitarios, etc. O que se necesita, en definitiva, darlle servicios e darlle infraestructuras aos veciños para que teñan un mellor nivel de vida. Tamén a mellores condicións, aos mellores servicios. Tamén destaca nun ámbito que tamén é estratégico para a Diputación, como é o ámbito deportivo, unha chega de 150.000 euros para o Concello de Cenlle, que a anualidade de 2026 para o que é o campo de fútbol, o acondicionamento do campo de fútbol municipal. Indicar que é unha das actuacións estratégicas en materia de infraestructuras deportivas, que neste caso ascende a 402.000 euros, de cuales nesta anualidade son 150.000, e dos que a Diputación achega 362.000 dos 402.000, non? O que se trata é de tamén ter unha instalación acorde cas necesidades dos deportistas de que aquí practican fútbol, máis tamén do poñer o campo acorde cos momentos ou cos datas actuales. É unha labor que levamos feito ao longo da provincia, que creo que é moi importante, que, cando veñen os éxitos deportivos, que son fundamentalmente derivados do talento e do traballo dos deportistas, pero tamén convén decir que, obviamente, é moi importante ese traballo de creación de infraestructuras ou de mellora das mesmas, como é esta que acabo de mencionar. En definitiva, esta é a filosofía da Diputación respecto dos concellos: cooperar con eles, facer realidades investimentos que de outra maneira serían moi difíciles de afrontar en solitario cando hai das cofinanciacións, garantindo que os veciños e veciñas do medio rural poidan dispoñer de servicios e equipamentos similares a outras grandes cidades, en definitiva, que poidan seguir vivindo ali, que poidan seguir traballando, que se siga fixando poboación e que os concellos continúen poboación con vida de calidade, que é o que buscamos, non con actos de heroísmo de quedarse en un lugar onde non hai servicios. Aquí os servicios son importantes e a poboación queda no seu lugar. E o outro bloque, como lles decía, é un bloque que fai referencia á colaboración ca Asociación de Empresarios do Polígono de San Cibrao dentro deste outro capítulo tamén, porque o capítulo de cooperación cos concellos é un capítulo que obviamente está moi claro, pero tamén a colaboración con outras entidades, en este caso algo fundamental, a colaboración cas entidades empresariais, cas entidades asociativas que teñen un carácter empresarial, non? Neste caso, efectivamente, trátase dunha aportación importante, 162.000 euros, dos cuales 40.000 son para o convenio de gastos de funcionamento, dunha asociación que eu creo que estaba vivindo, agora vai a cometer un proceso electoral, pero eu teño que, en primeiro lugar, reconocer o traballo que fai a prol do polígono e, por lo tanto, a prol da provincia, porque estamos falando do primeiro do polígono máis importante da provincia, o máis antigo, o máis extenso, casi 10.000 traballadores,
e que está ademais nun momento especialmente importante, nun momento no que por unha parte está adxudicada a súa ampliación en máis de 300.000 metros e por o que sabemos prácticamente xa ocupada ou con unha moi altísima tasa de ocupación, o cual reflicte que está nun gran momento. Por outro lado, tamén unha infraestructura necesaria para este polígono e para os demais da contorna tamén está en marcha ou a piques de comenzar as súas obras, como é a depuradora. E por outro lado, esa ansiada infraestructura que creíamos que serviría para todavía facer máis atractivo o suelo industrial aquí en Ourense, que sería a central de mercadorías, da que seguimos traballando tamén da Diputación e da Xunta de Galicia, sin que teñamos noticia algunha do Goberno Central, o cual tampouco nos extraña, non? Tampouco nos extraña porque o comisionado nin se reuniu con nós a pesar dos diferentes requerimentos, pero non vamos a parar, nos comprometémonos co polígono de que iba a ter estas infraestructuras, traballamos no que é o ámbito das nosas competencias, seguimos facendo o noso traballo, que é facer o proxecto e conseguir os terreos para a ubicación desa infraestructura absolutamente necesaria, e quen teña que despois facer o que ten que facer deberá dar a cara, e senón quedará retratado, e intentaremos facelo como sea, porque creemos que é unha importante dotación para o polígono, pero sobre todo para fortalecer ese posicionamento do polígono como captador de inversións e a provincia de Ourense, en definitiva, como beneficiaria dese emprego industrial de calidade que necesitamos, que nos permita desenvolvernos económica e socialmente. En definitiva, acompañar as entidades tamén as de actividade económica para crear emprego e oportunidades de futuro na nosa provincia. Eso tamén é un obxectivo fundamental. É un obxectivo fundamental que, ao mellor, igual nunca estuvo tan estructurado ou tan priorizado para nós. Todo o que ten que ver co ámbito industrial é un obxectivo absolutamente prioritario. A veces facemos aportacións, como neste caso, noutros casos pois facemos, evidentemente, colaboramos, como foi no caso do aparcadoiro seguro que se fixo no propio polígono industrial, noutros casos incentivamos e colaboramos, como esta demandada infraestructura da central de mercadorías, elaborando o proxecto e tramitando a obtención dos terreos. En definitiva, a nosa idea e o noso obxectivo é moi claro a prol do crecemento dos polígonos, dos parques empresariais, do solo industrial, en crear as condicións necesarias para que se sigan asentando aquí, atraendo aquí inversións, que é o que queremos dende este goberno provincial. En definitiva, rematamos un luz máis na oficina. E un luz máis na oficina é vir dar conta de que aquí siguen salindo subvencións, siguen salindo aportacións para que os concellos poidan prestar os seus servicios e realizar as obras que necesitan para beneficio dos seus veciños, e un luz máis na oficina para colaborar con diferentes entidades. Neste caso, pues, tocou efectivamente colaborar con esta asociación de empresarios do polígono, e me faltou unha cuestión. A inversión no edificio multiusos é, ademais, noutra materia, que como dixen ao principio, pero quero matizala, é fundamentalmente para mellorar as condicións, mellorar e ampliar a sede dos bombeiros que están ali instalados. Non é para oficinas, nin é para outra cuestión, que iso teñen perfectamente cuberto. É para mellorar esa seguridade, esa mellora das condicións que necesitan, e mellorar esa seguridade que temos, que se dá dentro do parque de bombeiros do polígono, tanto o propio polígono como a súa sede, como a súa zona. E isto, efectivamente, é outra dos obxectivos desta Diputación. Insisto, normalidade, facendo o traballo que temos que facer cos concellos, insistindo nos temas fundamentales que afectan a provincia ao seu desenvolvemento, e traballando con normalidade, e agora pois quedando a súa disposición para dar conta de calquera cuestión que nos queiran plantear. Muchísimas gracias. Sí, hola, ¿qué tal? Quería preguntarle, porque no sábado ardeu a antiga Baixa Escola de Educación. Entón quería saber se sigue pertencendo á Diputación este edificio. Pois non, a Diputación, esa chamada finca, mal chamada na actualidade, finca da Diputación, forma parte dunha xunta de compensación, donde hai outros socios, efectivamente, con outras propiedades. Entonces, esa forma parte esa xunta de compensación. Efectivamente, era antiga
antiga Granxa Escola da Diputación, pero ahora mesmo non é titularidade da Diputación, senón é desa Granxa Escola, desa Xunta de Compensación. Entonces, indicar varias cousas. Primeiro, pois tamén foi unha fatalidade en algunhas cuestións, porque xustamente hoxe empezaron a desbrozar a finca. E isto non é porque se houbera un incendio sábado, porque isto é un proceso que se ven de atrás. Ante a inacción da Xunta de Compensación, pois, da Diputación, asumindo o risco que había, e unha vez que terminou o período de limpeza voluntario, pois efectivamente contratamos, estamos falando que o período de desbroce voluntario é o 31 de maio, estamos en xuño, a principios de xuño, e contratamos evidentemente ese desbroce, axudicámolo, e hoxe mesmo empezaron a desbrozar. Creo que fomos bastante áxiles, pero a fatalidade fixo que o sábado pois houbera un incendio ali. Claro, a Diputación non ten responsabilidade. Non. Eso é da Xunta de Compensación. Ten responsabilidade como socio da Xunta, claro. Claro, pero a finca leva 10 anos abandonada. Como leva 10 anos abandonada? A finca de brozos de todos os anos. A finca é, sobre todo, inmóvil, está ocupado. Bueno, sí, é outra cuestión, aí tamén lle respondo. A ver, unha Xunta de Compensación non ten un funcionamento dunha tan áxil como pode ter, pois, probablemente unha diputación, porque aí hai socios que ao mellor teñen un interés inicial e que agora non teñen outro interés ningún nos seus, ou non teñen un interés inmediato. Entonces, nós da Diputación, xa digo, limpamos a finca todos os anos e preparámola todos os anos. Xa digo, a prova é que hoxe se inician eses traballos e iso ben dado por a contratación previa, non por o acto por acontecido o sábado. En segundo lugar, está prevista a celebración, pendiente de confirmar o día, pero moi no mes de xullo, dunha reunión da Xunta de Compensación donde nos vamos a levar como socios o problema da ocupación, porque nós non podemos tomar decisións unilaterales, non somos socios mayoritarios e por lo tanto non podemos, además temos que tomar vía Xunta de Compensación e nos levamos ese problema da ocupación para que dende a Xunta, que o órgano correspondiente, se adopten as medidas necesarias para que, bueno, en defensa dos intereses evidentemente da propia Xunta de Compensación, vale? Nada. Esta Xunta de Compensación é a mesma da finca? Sí. É a mesma que se lle... Con Flagger, é a mesma que se vai, entre outras cuestións, é onde se levou tamén o do aparcamento para ese aparcamento disuasorio que se fai no barrio da Cuña. Mais... Eu quería facer dúas preguntas na materia de política. A primeira delas sobre se houbo algunha novidade ou evolución na situación no Concello de Barbadás, e a segunda sobre tamén algunha novidade con respecto á candidatura a alcaldía aquí en Ourense. Pois mire, respecto das... a ver, Barbadás, que se hai alguna novidade, se refere a, me imagino que ao tema dos concelleiros, non? Sí, a última concelleira. Bueno. Nós xa explicamos, pois efectivamente non houbo ninguna novidade, bueno, explicamos xa no seu momento que efectivamente o clima político que xa en Barbadás pois non é fácil para nadie e aí estamos todos os partidos, bueno, parte dos partidos como estamos, sobre todo os que temos representación e tamén nos terminou afectando a nós. No noso caso tratase de un problema de grupo fundamentalmente, un problema de enfoques máis que de grupo, é un problema de enfoques, estrategia, etcétera, que se viña, bueno, dando dos últimos tempos. O non se trata de desobedecer ninguna acción estratégica, ninguna decisión da Xunta da Dirección Provincial nin da Dirección Autonómica, simplemente se tratan de temas locales, enfoques que deben ter eses temas locales. É certo que nos, a vista de que isto ocurría, de que estas discrepancias eran, bueno, de feito xa se deron en algún caso con votacións distintas, non viñan anunciadas, non foi un feito por sorpresa, xa houve votacións en donde, algunha votación, un par delas por menos, en donde estes compañeiros pois votaron de maneira distinta, intentouse evidentemente antes, a raíz, con maior motivo, a raíz da votación distinta, pois chegaron a acordo. Bueno, pois ao final eles non chegaron a acordo, o sea,
continuaron mantendo a súa posición. Houve unha variación que sí, que é certo que hai que recordala, non? Que é que eles inicialmente cando empezaron a plantearse estas discrepancias, e durante todo o tempo das discrepancias sempre dixeron que se iban, que devolverían a acta, que eles son xente de partido con moitísimos anos, e además eu estou convencido de que volveremos a encontrarnos. O que pasa que hai un desencontro puntual, e o clima, xa digo, non axuda. O certo é que non o fixeron, e aquí aproveito tamén para contestar a unha crítica. Nos pedimos de acta, lógicamente, e aproveito para contestar a crítica que sale o PSOE, que di que se eu digo unha cousa un día e outro diga outra. Non, eu pido ya a acta aos meus concelleiros, como entendo que outros partidos lle piden a acta aos seus concelleiros cando se marchan. Lo entendo perfectamente. Eu non digo que eu lle podía pedir acta e os outros non podían pedir acta. Todo o mundo está nese dereito, e además creo que é o que se debe facer, vale? Eso que o teñan perfectamente claro, que eu entendo perfectamente. Pois xa digo, eu estas discrepancias circunscribímolas aí, e bueno, seguimos mantendo relación. Eu entendo que efectivamente nos temas esenciales de Barbadás non creo que haxa grande diferencia, nem vai a variar moitísimo, pero evidentemente eles teñen outra maneira e outra visión das cousas distintas do grupo, do sentir mayoritario do grupo, e optaron por marcharse efectivamente nesta situación. E eso sí que, pues, levándose a acta con eles, os cuales eso sí que eu lle reprocho. Nada máis. Respecto da Ourense, sí, seguimos avanzando nas nosas cuestións. Non no partido temos claro. Eu entendo que, por exemplo, outros partidos estén moi preocupados co candidato do PP, ou candidato do PP aquí ou noutros sitios, pero que non se preocupen nada. Eu non me preocupo os candidatos dos outros partidos. Ustedes venme que algunha vez faga algunha crítica, ou faga algunha opinión ou di algunha cuestión de si un partido presenta un candidato ou deixa de presentar un candidato, é posible ou non. Eu creo que ese é fruto do nerviosismo de algún partido político, de algúns partidos políticos. Nós non nos metemos noutros partidos políticos nem nos tempos. Nós dixemos que a finales de xuño é o que ten previsto a dirección autonómica, presentaremos os candidatos das 7 cidades, e aí irá o candidato de Ourense, como non pode ser de outro xeito. Candidato ou candidata? O candidato en xeral. Candidato ou candidata, dá igual. Candidato ou candidata. Non hagamos ninguna especulación sobre eso. Candidato ou candidata. Mira, presidente, falando do partido, a día de hoxe, como está o Partido Popular? Usted como presidente está unido, están con forza, hai discrepancias, non así, non é que sí, pero bueno, como está a día de hoxe? Mire, eu fago unha lectura basada en algúns datos. Mire, evidentemente o Partido Popular pode haber algún ruido en algunha cuestión, pois sí que están salindo cousas, pero é por qué? Por moi sencillo, porque levamos renovado 42 agrupacións locais. Se levamos renovado 42 agrupacións locais de 92, é lóxico que sempre hai algunha persoa que teña visións distintas, e máis que vamos a renovar, porque o noso obxectivo é que donde gobernamos, manternos, por suposto, cos cambios que haxa necesario. Tamén fixemos cambios de alcalde e algún máis que habrá seguramente antes de finais da legislatura, pero veñen motivados por as dinámicas internas dos propios concellos, alcaldes que o queren deixar e queren deixar a outros antes de que remate o seu mandato neste caso. Faguémoslo no ámbito onde gobernamos, e por suposto onde non gobernamos, desde logo esta dirección é unha dirección acostumbrada a ganar. Todos que estamos aí somos alcaldes, ganadores, e que estamos acostumbrados a ganar. Eu non viñen a perder, teño claro. E ademais porque creo que Ourense merece unha alternativa realmente seria, porque eu non vexo a ningún partido tendo unha estrutura homoxénea, potente en toda a provincia, máis alá de que evidentemente non temos en todos os sitios, non vamos a ganar en todos os concellos, pero mire, hoxe temos 54 concellos, tuvemos 72, eu aspiro a ter máis concellos cando remate esta legislatura ou este mandato. E lóxicamente pois pode haber discrepancias, claro que pode haber, pois hai xente que cando lle dixe en algún momento, oye, que aquí non funciona, que levamos 3-4 eleccións perdidas, que hai que dar un cambio, pois hai xente que o admite,
ou que incluso lo propón unha gran maioría de compañeiros que cando lle pasa que ocurre isto o din, e outra xente pois que non, e hai xente que lóxicamente pois pode ter unhas expectativas que non se ven cumplidas cando tú elixes a outra persoa e opta por ir por a súa parte, pero eso foi sempre, e a nós se nos nota moito porque nós presentamos candidaturas de verdad nos 92 ayuntamientos, non facemos como outros partidos que 10 ou 20 ou 15 levan xente de aquí de Ourense e rellenen as candidaturas. Entonces, pues, como nós temos xente en todos os partidos, en todos os concellos, pues podemos pasar que en algún concello, xa digo, cunha renovación de 42 concellos neste momento, creo que é unha renovación moi importante e lóxicamente é o que temos que facer, pero o que temos que facer é o que temos que facer porque nós o que queremos é que queremos plantear opcións do Partido Popular reales en todos os concellos, de xente de ali. E se podemos mellorar o que temos, porque en algún sitio lo vamos perdido sistemáticamente durante moitísimos anos, pois tenemos que facer cousas, evidentemente, e en algúns casos tamén veñen xa dadas. Produto deso, Vidal, pois algunha xente, a maior parte da xente acepta sin ningún problema, outra xente pois faz ruido. Eu digo que o partido está moi forte. Perdón que insista. Sí. Outro tema. Vamos a ver, acaba de comentar que, bueno, o Partido Popular é un partido para gañar. Claro que escoitelle nunha das roldas de prensa que decía, bueno, nunha enquisa que saía, que subimos un pouquiño. Si esa é a mentalidade que ten o Partido Popular, subir un pouquiño, cando o Partido Popular, usted di que é para gañar, non? Bueno, efectivamente, vamos a ver. Unha cousa é o que un aspire para que un traballe e outra cousa é unha realidade. Efectivamente, a min gustaríame gañar en todos os lugares, en todos os concellos que presento. Eu presento listas para gañar. Vamos por Ourense, sei que vai por Ourense. Evidentemente, a nivel provincial vamos a gañar de moitísimo. O sea, como todas as veces. A nivel local levamos anos, pues levamos 2 legislaturas nas que, bueno, pues non gobernamos e iso notase. Entonces, o que eu dixen o outro día era que, e o que digo é que, bueno, non hai circunstancias que non foron fáciles en Ourense. En Ourense capital non é fácil nada, porque non é fácil no propio partido e non é fácil no entorno, non é fácil que nós foramos cun cabeza de lista que ao pouco tempo, insisto, que fixo unha lista de acordo cas súas, unha candidatura de acordo cas súas ideas, cun programa, con os repartos de tal, e de repente, pues, entre comillas, os deixa huérfanos. Eu creo que se eu un alcalde como a min ou como outros moitos compañeiros de repente desaparece dun concello, pois os compañeros que teñen moitos concelleiros, os concelleiros de repente quedan desubicados porque non teñen un liderazgo claro como representaba o teu candidato, non? Entonces, iso é un problema que temos. Outro problema que temos, evidentemente, é que estar na oposición non é o mesmo que estar no goberno e lóxicamente, pois tamén nos penaliza, e o Partido Popular pois é un partido de xestión, non é un partido de pancarta, non é un partido de reivindicación na rúa aí. Entonces, pois, se estás no goberno faz cousas e tes adhesións, e se estás na oposición, pois, vale, pois faz propostas, pero ao mellor non faz ese ruído que fan outros partidos. A nosa idea, desde logo, no que estamos traballando é, en todos os concellos, tamén no Concello de Ourense, salir a ter o mellor resultado. Eu non vou a ningún sitio a ter o peor resultado. Eu quero intentar, como mínimo, mellorar en todos que podía. Sobre todo onde estou na oposición. Mellorar. O primeiro objetivo é mellorar. E eu creo que iso vamos a conseguir nun porcentaxe elevadísimo. A partir de aí, o meu objetivo, por suposto, sería ganar en todos, pero ganar en todos é difícil, que non o ten nadie. En Ourense, o noso objetivo é facer unha gran alternativa para ter o mellor resultado e non renuncia a ganar. Sí. Tamén quería preguntar por unha festa que se vai celebrar supostamente o 23 de xuño na zona das Burgas, que é unha zona protexida e cerrada. Non sei como se ve dende aquí. Pero non teño ni idea do que me pregunta. Parece ser que un colectivo vai celebrar unha festa na zona protexida e cerrada das Burgas, non sei se igual... Non teño, agora mesmo, como digo, non me gusta falar do que non sei, eu non teño nin idea do que me está dicindo. Por lo tanto, eu se recabo información e contestarei, pero agora mesmo non teño nin idea. E logo preguntar un pouco pola situación do incendio de Boborás, como se vende a Diputación. Sí, vamos a ver, obviamente, pues onte tivemos un exemplo, o primeiro gran exemplo dos incendios aquí en
na nosa provincia, e todo o mundo recordamos, efectivamente, ainda foi un incendio no que sabemos ocasionado de xeito fortuito por un rayo, por a tormenta. Neste caso non parece un incendio intencionado, non parece. Entonces, bueno, pois é unha mala sorte que xustamente un rayo provoca un incendio e termine un incendio destas magnitudes. Actuaron os medios, pasamos un momento complexo, efectivamente, por as proximidades a unhas vivendas, e isto motivou a declaración da situación 2, os medios non feixo falta evacuar a nadie, foi controlado. Eu antes estuve toda a tarde moi pendiente incluso, bueno, se desplazaron aquí evidentemente efectivos lógicamente da Diputación, que tamén se mandaron neste caso do Parque de Carballiño, que era o que nos pediron, e tamén o xefe de emerxencias aquí, que estuvo ali ao lado da alcaldesa, e estuvemos todo o tempo en contacto directo. Bueno, pasouse o apuro, hoxe no que é realmente o que afecta ás casas, xa dende onte enseguida se deixou de ser un peligro, levantouse a situación 2, e hoxe, bueno, continúa, ainda que medio está prácticamente estabilizado, todavía ardendo no monte. Bueno, é un incendio, pois por desgracia, é o produto dun feito casual, pero que provocou unha incidencia importante. Nada. Algo máis? Non? Bueno, pois moitas gracias, xa vos dixo unhas cuantas cousas.